Boas tardes, Lara, señora presidenta do Consello Regulador da Denominación de Origen Monterrei. Moi boas tardes. Estamos aquí nunhas xornadas que tú me vas a comentar de que consiste. Pois mira, empezamos a organizar a Feira do Viño de Monterrei e tristemente por segundo ano consecutivo pois tivemos que anulala por motivos da COVID-19. Así que o que pensamos é, por que non darlle actividades a xente en pequenos grupos burbuxa onde puidesen disfrutar non só do noso produto, senón tamén do noso territorio. Que estamos a facer? Pois iniciamos a semana o día 11 con unha xornada formativa para as adegas transformadoras e posteriormente xa o día 13 fixemos unha cata onde puidemos descubrir os aromas frutales dos nosos viños. Agora mesmo acabamos de terminar outra xornada interesante onde podemos descubrir a potencialidade de garda dos nosos viños que continuará mañá, domingo, nunha sesión pola mañá ás 12 horas e unha sesión pola tarde ás 6 da tarde, finalizando xa así este programa da non feira do viño de Monterrei. Pois moitas gracias, moi amable. Graciñas.